Este proxecto ten por título Aloxamento no rural de montaña de Galicia e utilizouse a metodoloxía Sapiens. A presentación consta de 7 diapositivas. Primeira, introdución e método Sapiens, que consta de 5 métodos: sistémico, léxico, histórico, clasificatorio, sexto comparativo e ao final a 7ª de conclusión. O obxectivo da presentación é mostrar que o traballo dispón de contido innovador polo uso da metodoloxía Sapiens, que permite clarificar estratexias e obxectivos, que é de aplicación en produtos replicables en Galicia no presente, que mostra continuidade nos próximos estudos a realizar, o uso de novas tecnoloxías, como xeorreferenciación, novas técnicas de construcción e transporte sostibles. Este traballo está relacionado coa materia de investigación de mercado turístico. A metodoloxía Sapiens permite unha comprensión profunda dos diversos factores implicados no sector turístico, aínda que se poda aplicar a outros proxectos, sectores e disciplinas. Neste caso, para desenvolver unha estrategia competitiva. Método sistémico. A metodoloxía de investigación Sapiens adopta unha perspectiva holística e sistémica, ao considerar que todo está interconectado. O seu desenvolvemento segue unha serie de fases estructuradas que conducen a distintos resultados, os cales poden estar orientados a mellorar unha situación, a creación de algo novo ou a innovación mediante a introducción de cambios e novidades. Método léxico. Na gráfica, cada cor representa unha persona e reflexa o que lle transmite cada palabra utilizada. No sector turístico empréganse conceptos que se configuran como representacións mentais asociadas a un significante lingüístico, é dicir, o que cremos que son as cousas. Método necesario para enfocar ben o proxecto, con termos e expresións claros, cuestionándoos e comprendéndoos. Cuestiona as palabras e definicións e, se fai falla, xera terminoloxía propia para o proxecto. Método histórico. Ofrece unha perspectiva sobre a evolución e os fitos do turismo. Como vemos no diagrama, onde se destacan as relacións entre diversos elementos clave. Entre estes, teñen un papel destacado hoxe a accesibilidade para persoas con diferentes niveis de mobilidade, a igualdade de xénero e a igualdade de oportunidades. Método clasificatorio. Baséase na organización e categorización de elementos segundo diferentes criterios, polo que é unha ferramenta para comprender as dinámicas do sector turístico, permitindo mellorar a competitividade e adaptarse ás demandas do mercado. Método comparativo. A través da análise e contraste de temas con características variables, permite identificar similitudes, diferenzas e aspectos clave. Así podemos comparar que, namentres as estratexias nacionais en España enfócanse na captación de mercados emerxentes e o fortalecemento do seu liderado global, por outra banda, Galicia aposta por un modelo baseado na sostibilidade, o termalismo e a valorización do seu patrimonio natural e cultural. Aínda que os enfoques son diferentes, ambos son complementarios e contribúen ao fortalecemento do posicionamento turístico do país no seu conxunto. Conclusións. As conclusións levan á importancia do coñecemento para ser consciente de puntos como as nosas fortalezas ou as nosas debilidades. O que nos traslada a próximos estudos.
relacionados neste caso con temas de sostibilidade que abarquen os 360 grados, así como estudos estadísticos que comparen tempo e espazo con número de produtos turísticos e cifras de poboación. O que conduce a estrategias futuras, como no caso de Galicia, de reforzar o Camiño de Santiago, promocionar e potenciar a termalidade e a gastronomía, aumentar a investigación nas propiedades da auga e dos seus tratamentos que como médicos poden ser incluídos no Catálogo Nacional de Servizos. Nun escenario onde se mide a innovación en número de patentes, introducción de produtos turísticos ou en número de novas rutas, onde hai casos tamén de inversión dispersa. E en Galicia un escenario donde se produce dispersión xeográfica. Isto, a súa vez, nos dirixe a unha proposta de innovación de produto turístico, cunha oferta hoteleira centrada na singularidade, neste caso de Ourense, como capital termal, provincia caracterizada pola súa riqueza en destinos de interior e montaña, así como pola súa ampla oferta de balnearios e augas mineiro-medicinais. E concluyo con 5 puntos da proposta. Primeira, a proposta de alonxamento fundamentase nun concepto de hotel temático orientado ao benestar. Segundo, con especial énfase no termalismo de Ourense na oferta de augas mineiro-medicinais, destacando a Brumas Burgas como elemento diferenciador. Terceiro, en esencia proponse un cambio na inversión hoteleira, cun enfoque que impulsa unha transición cara a un modelo de desenvolvemento caracterizado pola dispersión territorial e a redistribución na obtención dos beneficios económicos. Cuarto, apóstase así por unha rede de múltiples pequenos establecimentos turísticos, hotéis micro, en lugar do modelo tradicional de grandes complexos, hotéis macro. E quinto e último, que contribúe á configuración dun ecosistema turístico máis diversificado, equilibrado e resiliente.